Muros cumpre a metade da legislatura apostando polos servizos públicos e a cohesión social. Ana Pontón destacou o labor do equipo de goberno liderado pola nacionalista María Lago. Hai 2 anos tomaba o bastón de mando en Muros María Lago, logo do acordo acadado entre BNG e PSOE para gobernar no municipio. Xa vai alá a metade da legislatura e esta mañá a alcaldesa, arroupada polo seu equipo e a portavoz nacionalista Ana Pontón, fixo un balance deste tempo ao fronte do Concello. Agora é, en verdade, cando se empeza a ver todo ese traballo que levamos feito dende o BNG, todos os proxectos que fomos encamiñando, comezan agora a dar o seu froito. Hasta agora estivemos poñendo o barco en marcha e mantendo todo en orde como se debía ter, e agora podo anunciar de forma segura que a partir deste setembro, sobre todo, imos empezar a ver como toman froito todos os proxectos que se viñeron traballar. Vamos a arrancar con varias obras importantes, moi demandadas pola cidadanía. E tamén darán os primeiros pasos diferentes proxectos no ámbito social. Lago recordou que se desenvolveron iniciativas no eido educativo. A nosa veciñanza vai a ver como de verdad, como dixemos no seu momento en campaña, queremos un Muros no que se poida vivir. E imos a seguir con un proxecto de concello para vivir aquí. A voceira do BNG destacou o traballo desenvolvido a toda agora en Muros, logo de que a agrupación nacionalista se fixera coa alcaldía no 2023. María Lago, que está sendo capaz de enderezar o rumbo do Concello e poñer en marcha políticas transformadoras que realmente melloren a vida das persoas, porque ese é un dos sinais de identidade do BNG. Nos estamos desde a política municipal para poñer as persoas no centro, para crear dinamismo económico e social, para xestionar ben cada euro que pagan os veciños e as veciñas nos seus impostos e facer concellos que sexan democráticos, igualitarios e transparentes. Esta é unha das sinais de identidade deste Concello e creo que nestos 2 anos se puido ver como esa acción municipal vai mellorando a vida das persoas. E puxo foco en cuestións como a aposta por facer que as persoas maiores poidan estar ben atendidas nas súas casas. A través da dotación adecuada do servizo de axuda no fogar. Por exemplo, este Concello conseguiu que comprometeuse coas traballadoras a que puideran recibir o pago das dietas por desplazamentos, o que supón unha mellora tamén nas condicións laborais das traballadoras do servizo de axuda no fogar, que sabemos que son maioritariamente mulleres e que é unha labor moi importante que merece unha maior consideración social, e isto é algo que está facendo aquí o BNG. Isto desde os despachos da Xunta pode parecer unha cuestión menor, pero para a vida destas mulleres e para a calidade deste servizo é moi importante. Pontón lamentou que a Xunta non faga unha aposta clara polo apartado social e, en concreto, por este servizo de axuda no fogar. Son concellos como de Muros os que están dándolle soporte a un servizo que debería de prestar a Xunta de Galiza, pero que está pagando en precario, non? De feito, a Xunta de Galiza só aporta 12 euros, a pesar de que neste concello se está pagando de media 27 euros. A diferencia ten que poñelo o concello, que ten un infrafinanciamento moi importante. E a pesar disto, o Partido Popular vota en contra da proposta do BNG de que pasemos dun financiamento de 12 euros a hora a 20 euros a hora. E apuntou que a prioridade do PP é investir en publicidade en vez de en servizos sociais.